Bonjour, je suis Louis Pasteur. Nací en Francia, concretamente en Dole, o 27 de decembro de 1822. Son químico e bacteriólogo, e os meus inventos tiveron moita importancia en diversos campos das ciencias naturais. Un deles foi a vacina contra a rabia, que salvou moitas vidas na miña época. Outro, a pasteurización, que consiste en someter o leite a altas temperaturas para eliminar as bacterias que nos poden resultar dañinas para o noso organismo. Finalmente, morrín en Marnes, la Coquette, o 28 de setembro de 1895. Thank you.